As lonxas da Pobra e Porto do Son, xunto con outras 12 das provincias da Coruña e Pontevedra, dispoñen xa dunha plataforma única que integra os sistemas de xestión, poxa, comercialización e emisión de notas de venda. Son as 14 primeiras rulas que se incorporan á iniciativa Primare Lonxas 4.0, impulsada pola Amtega e a Consellería do Mar. Dende o inicio do programa xa se xestionaron na plataforma máis de 38.000 lotes, que supuxeron 1.300 toneladas de produto e un importe de venda de 3,3 millóns de euros. Este novo sistema de xestión permite ás lonxas obter información de xeito automático da identificación, clasificación e pesada das capturas descargadas, así como a emisión dos documentos relacionados coa comercialización dos produtos. Facilita ademais a tramitación da contabilidade e da facturación, o pago de impostos coas administracións e a xestión social das entidades. As lonxas integradas contan con novos equipos tecnolóxicos como pantallas de poxa, servidores e demais equipamento. A través deste sistema, o director da subasta coordina o proceso a través dun smartphone. Os compradores autorizados poden poxar mediante unha aplicación e mesmo realizar poxas simultáneas en diferentes rulas. Tras esta primeira fase, está previsto que ao longo de 2020 continúe a estenderse a implantación deste sistema polo resto de lonxas galegas. A Xunta está a investir neste programa preto de 5 millóns de euros entre 2018 e 2021, cofinanciados polo Fondo Europeo Marítimo de Pesca.